A campaña de libre marisqueo na ría de Arousa rematou deixando malos resultados. O patrón maior de Rianxo afirma que foi desastrosa e reclama solucionar as verteduras que baixan polo Ulla para recuperar unha das actividades máis características da ría. O libre marisqueo na ría de Arousa finalizou tal e como comezou, cun derrubamento dos datos. O patrón maior da Confraría de Rianxo, Miguel Iglesias, xa sinalara que a campaña extractiva non estaba a dar apenas beneficios, xa que a meirande parte das zonas de traballo estaban pechadas e non se vía produto. Unha vez rematada a campaña, Iglesias só atopa unha palabra para definila. Complicado non foi desastroso. Esa é a palabra. Se non chegase... ríome por non chorar, porque é incrível o que está pasando nesta ría. Non se fai nada por arreglar a situación. Como eu dicía antes, son moitos miles de postos de traballo que dependemos do marisqueo, estáse deixando morrer unha ría tan importante como é a ría de Arousa, en produción de marisco. E cada vez vai a menos, e nadie fai nada. Non ten sentido esta deixadez sobre isto. Pois non entendo, non sei se as demás cofradías van ben, pero que non entendo que como non se protesta desde todas en este sentido, porque a escasez de marisco vese ás leguas. Os datos refliten esta caída. Segundo a plataforma Pesca e Galicia, dependente da Consellería do Mar, a lonxa de Rianxo comercializou dende outubro 36 toneladas de marisco por 470.000 euros. Sen embargo, hai 10 anos vendéronse 120 toneladas e facturouse 1 millón de euros. Con moita diferencia, pero é abismal, xa non vamos vai ao mellor 7 anos atrás que ainda había algo de produción, como unha hora que caeu un 80% da produción de calquer forma. O libre marisqueo está completamente morto. Eu non recordo un libre marisqueo onde non traballara nadie. Eu acórdome en anos do 2002, cando foron nas riadas, eu traballaba nesas épocas. Ibas á fina, non había berberechos, non había babosa, nin japónica, pero si había fina, íbamos á fina. Pero anos como estes de que non vai a nadie, eu non recordo na miña vida que pasara eso. Incluso nin os vellos dos pueblos recordan que no río Ulla non se traballara. Iglesias afirma que para poder solucionar esta situación é preciso poñer o foco nas verteduras que chegan á ría polo Ulla. Está habendo moitos vertidos de Dios e dunha vez por todas temos que empezar a paralos. As administracións teñen que empezar a tomar cartas no asunto e terán que empezar a sancionar como Dios manda. A nós, se nos collen con marisco ilegal dentro dunha lonja que pase dun 10% do que estamos vendendo, sacannos as axudas. O exemplo, a nós como Cofradía de Rianxo, fai uns anos sacaron-nos unha axuda de 100.000 euros. Porque as empresas estas que teñen emisarios, se fan un vertido, non lle anulan o emisario, ou que saquen as axudas tamén como non las sacaron a nós. Nós creamos 600 postos de traballo, non estamos dicindo que destruyan empresas, pero que cumplan a normativa, iso é o que pedimos solo.